Hai días que vimos falando da seca que se está a sufrir e que repercute nas explotacións gandeiras, xa que os pastos non medran e a previsión de forraxe vaise acabando. Unha situación alarmante, pero que pode facerse crítica se non chegan as tan ansiadas choivas. Hoxe estivemos nunha das maiores explotacións da comarca, na granxa Os Parentes, en Carballedo, onde teñen 340 cabezas de gando frisón, 140 en ordeño cunha produción diaria de 4.500 litros. Os animais en produción consumen todos os días arredor de 45 kilos de forraxe, millo, erva, alfalfa, erva seca, mezcla, o resto pouco menos. A explotación ten os animais estabulados, pero conta con 140 hectáreas de terreo destinadas á erva e á plantación de millo. Para esta explotación polo de agora, a situación non é tan agobiante, xa que contan con previsións suficientes para un par de meses. De momento, pois, ainda o imos levando bastante ben, porque temos bastante comida almacenada para o ganado, pero, bueno, agora, se sigue así, pois imos a recoller moi pouquiña cantidade, probablemente, entonces despois, pois, imos quedar moi escasos de comida para alimentar o ganado e imos ter que depender moito de comprar afora. O gandeiro confía que a choiva chegue pronto, do contrario, as colleitas de ensilado de erva e millo corren perigo. A primeira corta, pois, xa non vai a ser moi boa, porque a erva naceu, como decimos nós, está moi rara, entonces non vai a botar moita folla, nin vai a... Entonces a cantidad, supoñemos que non vai a ser moita, home, depende, se chovese en abril, bueno, pois ao mellor ainda se recompoñía un pouco, porque a erva tampouco necesita demasiada auga. O problema vai estar despois en sembrar o millo, que é moi importante aquí o millo. Entonces, se non hai suficiente humedade, o millo xa non vai a nacer, porque o ano pasado houve zonas que xa non naceu, onde estaba moi seca a terra. Entonces, bueno, aquí se non podemos sembrar millo, pois xa isto xa non ten moito remedio. E se iso ocorre, suporá un novo custe para a explotación, os que se suman os xa habituais gastos. Aquí xa estamos moi acostumbrados a levar paus de todos os lados, e, bueno, pois este da seca pois tamén vai ser moi importante. Que todo o que se compra pois está carísimo, e supoñemos que vai a ser moito máis caro aínda, claro, porque ao haber pouca cantidade, pois vai subir o precio de todo o que se compra. Pero o medo á seca vai máis aló de quedarse sen forraxes e ter que mercalos fora. A situación farase moi crítica se non hai agua suficiente para darlle de beber ao gando, unha explotación que diariamente consume 30.000 litros. Sí, eso vai ser un problema engadido moi importante, porque aquí nesta explotación, hoxe por hoxe, bueno, pois suministrámonos de pozos e hasta ahora nunca tuvemos problema, pero se isto continúa e se chove pouco, pois efectivamente vai a ser un problema, porque ademais aquí abastecémonos con augas, non temos unha traída comunitaria ni nada parecido, entonces, bueno, pois non sei como poderemos facer, porque incluso a mellor pois ter que facer máis pozos ou buscar a forma de... Ademais aquí necesítase, para o ganado, pois necesítase auga limpia, auga non... para beber, para manexo, todo, pois non é ir a buscar auga a un regato, senón que se necesita auga limpia, potable, hai que clorala, todo eso. Entonces, claro, se nos quedamos sin auga esta, pois vai ser un problema moi grande. O gandeiro considera que as políticas da Administración con respecto a esta situación non son as axeitadas, que o adianto da PAC anunciado pola Xunta é unha axuda que xa lle corresponde aos gandeiros e que se deberían tomar medidas como na seca que sufriu o país veciño o ano pasado. Estamos falando do adianto das axudas da PAC, que sí, está ben, pero bueno, están nos adiantando un diñeiro que xa é noso, non é que nos estén tampouco dando nada a maiores. E despois, bueno, pois tampouco sabemos de moitas máis medidas que se van a tomar, porque están falando, e é o que digo moitas veces, falan pero non dicen nada, non? Tampouco damos sabido o que vai a pasar, nin o que farán. Necesítanse axudas das administracións tal e como está a cousa?
Hombre, eu creo que sí, porque ademais houve países, por exemplo, Francia o ano pasado, por aí, zonas que tuveron secas, pois sí, efectivamente tuveron axudas para comprar forraxes fora, viñeron a España a comprar moito forraxe, tiñan axudas do goberno, das administracións. Polo de non recibilas e de seguir a seca, moitas das explotacións non darán aguantado a situación e terán que pechar. Así que esperemos que as choivas da primavera non tarden para non empeorar a situación xa bastante crítica na que se atopa o sector agrogandeiro galego.